culto. Exposicións que lembran a vida dunha figura que esperta paixóns encontradas. As tres caras do Che, a histórica, mística e como non a comercial, conviven estes días en Valle Grande. Nesta localidade boliviana conmemórase os 40 anos da súa morte. Guevaristas de varios países reúnense nesta poboación para ratificar a súa admiración polo icono guerrilleiro. Por haber sido fiel hasta el principio, por mantener vigentes las cosas que dijo y porque hizo lo que dijo que había que hacer, por eso está vigente. Foi en outubro de 1967 cando Che foi derrotado e executado polo exército de Bolivia, axudado por axentes estadounidenses. En el primer momento, como te digo, totalmente desmoralizado, me decía, no se preocupe, esto se acabó, valgo más vivo que muerto, y una serie de expresiones. Dijo, valgo más vivo que muerto, como que tratando de salvar su vida. Para ustedes, valgo más vivo que muerto. O que é certo é que o Che tivo unha vida intensa e como todo mortal chea de claroscuros. Que todavía los días difíciles no han pasado. Allende postulou como líder da Revolución Cubana, guerrilleiro no Congo e en Bolivia, a prol da igualdade e a liberación dos povos. Ernesto Guevara, presidente del Banco Nacional. Pero escuro onde a súa vida pon en evidencia a súa crueldade como xefe militar de Cuba e a súa ineficacia como ministro e presidente do Banco Nacional, onde non foi capaz de levar adiante ningunha das medidas que el defendía con vehemencia. O que ninguén lle pode negar é que se converteu nun mito. A foto de Alberto Korda, con mirada firme e unha estrela na testa, é unha das imaxes máis difundidas do século XX. A súa cara está en gorras, billeteras, camisetas, cuncas de café e noutros souvenirs. Toda unha mercadoría capitalista para un revolucionario. La entrañable transparencia de tu querida presencia, comandante Che Guevara. E xa temos novidades sobre o atentado de primeiras horas desta tarde da ETA en Bilbao.